Confirmase a relación entre a enfermidade de Kawasaki e o COVID-19. Na actualidade existen diferentes estudos a nivel internacional que analizaron esta relación e agora se confirma cunha base sólida. Isto explica o considerable aumento de casos nas últimas semanas dunha enfermidade infantil que é moi pouco común. O síndrome de Kawasaki afecta sobre todo a menores de 5 anos e os casos máis graves adoitan remitir se os tratamos apropiadamente nun hospital. A causa debería ser eh, unha eh, reacción inmune serada a unha infección. Os síntomas son dolor abdominal, diarrea e vómitos fiebre, eritrodermia e inyección conjuntival nun principio se presenta un estado xeral aceptable pero pode evolucionar en pouco tempo hacia un shock con taquicardia e hipertensión todos os síntomas eh, son moi habituais nos nenos por iso sanitarios fan un chamamento a calma pero estando visilantes. Eh, Hay un proceso infeccioso que está afectando os nenos, que ao principio se lle deu unha importancia escasa, pero que as últimas informacións que chegan de Reino Unido e de Estados Unidos confirman que efectivamente o denominado síndrome de Kawasaki é unha enfermedad que se chama tamén shock tóxico e que se caracteriza por catro elementos fundamentales que como son tan comuns e poden coincidir con outras cousas Eh, sei que van a alarmar moito a moitos pais e a moitas nais Pero por onde hai que empezar a dicir Esta é unha enfermedade extraordinariamente rara Que hai que estar atento e eh? que hai que ser prevenidos, si sí, Pero é moi excepcional que lle pase Por lo tanto, cando un neno ten os síntomas que caracterizan o síndrome de Kawasaki Que suelen ser dolor abdominal moi frecuente vómitos e diarreas moi frecuente, fiebre moi frecuente, eritrodermia, eritrodermia que salen unhas manchiñas nos dedos, tanto nas maus como nos pés, non é tan frecuente, e se si coincide que as outras cousas, se si hai que estar atento, é conxuntivite, que é esa inflamación dos ollos. Cando coinciden todos ou algún síntoma deles, se dá en un neno por prevención, por precaución, insisto, é unha enfermedad rarísima que en 47 millóns de españoles se diu en moi pouquinhas ocasións, pero sempre por prevención hai que acudir ao seu pediatra, ao seu médico de urxencias e descartar que se xa a un caso de coronavirus en nenos. Insisto, prevención e tranquilidade.